Ben, boa tarde, benvidas e benvidos. Damos comezo á sesión plenaria de hoxe. Empezamos, como sempre, o primeiro punto da orde do día, a aprobación da acta da sesión anterior, realizada en data 21 de marzo de 2024. Se ninguén manifesta nada en contra, pasamos a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, pois aprobamos por unanimidade. Ben, o segundo punto da orde do día sería a adhesión á rede de entidades locais para a Axenda 2030. Leo vos os puntos de acordo, o que se trae a proposta, que sería o Pleno da Corporación aproba a adhesión do Concello de Cangas á rede de entidades locais para a Axenda 2030 e, en consecuencia, comprométese a traballar na aprobación dun plan de actuación ou estrategia local no que se elabore un análise da situación e un plan de localización e implementación dos obxectivos de desarrollo sostible da Axenda 2030. Cumprir coas obrigas e exercer os dereitos que se establecen nas normas de funcionamento da rede, aprobadas na Asamblea celebrada o 21 de outubro de 2020, na que tamén se estableceron os importes da cota anual fixados en función do número de habitantes. Asumir a declaración da Axenda 2030 aprobada no 12º Pleno da FEMP, que polo titular da Alcaldía ou Presidencia realice todos os trámites oportunos para que a adhesión do Concello de Cangas á rede de entidades locais para a Axenda 2030 sexa efectiva. E, bueno, un pouquiño para pôr en contexto aos presentes, é dicir que a rede de entidades locais para a Axenda 2030 da FEMP está formada polos gobernos locais que se comprometen a localizar e implementar os obxectivos de desenvolvemento sostible da Axenda 2030 de forma transversal nas políticas públicas municipais. A actividade desta rede está dirixida a favorecer a coordinación de actuacións entre gobernos locais, permitindo acadar mellores resultados na implementación da Axenda 2030 nos municipios, a través da localización e desenvolvemento destes obxectivos. A rede é un instrumento que ofrece ferramentas aos gobernos locais para lograr os seus obxectivos de acordo coa implementación da Axenda 2030 en España. E paso a dar os turnos de palabra. Boa tarde a todos e a todas. Quería explicar un pouco o que agardamos ao sumarnos a esta rede. Como ben dicho a señora alcaldesa, a Axenda 2030 fixa os chamados obxectivos de desenvolvemento sostible e a adhesión a esta rede de entidades locais permitirá ao Concello o acceso a servizos de asesoramento e de asistencia, a formación de técnicos e a liñas de actuación concretas para proxectos que están aliñados con esa Axenda 2030. De feito, é un requisito imprescindible para poder ter acceso ás diversas liñas de axudas europeas que se centran neses obxectivos de desenvolvemento sostible. Entre os múltiples pasos necesarios para a adhesión á rede está este acordo plenario que traemos hoxe, e este é o primeiro deses pasos, pero pensamos que en realidade o máis importante dos pasos será a elaboración dun análise da situación e un plan de localización e implementación dos obxectivos de desenvolvemento sostible. Este plan, xunto co da Xenda Urbana, que é outro que traeremos no seu momento, pois servirán para que o Concello identifique as necesidades de Cangas e defina as actuacións que debemos levar adiante para satisfacelas. Por lo tanto, aquí o Concello que fai é comprometerse a determinar un conxunto de actuacións que incorporaremos nun plan de estrategia local. Este traballo implicará non só ao Concello, evidentemente, sino tamén a todos os asentes locais, económicos e organizacións sociais. Tan só lamentar que xa vamos un pouco tarde con este tema, por decirlo de alguma maneira, xa que podíamos ter moito traballo adiantado no camiño de facer de Cangas un concello sostible e inclusivo, como moitos concellos do país que xa están adheridos a esta rede.
desde hai anos. Por poñer un exemplo, un dos primeiros no noso ámbito máis cercano, o Rosal, no ano 2021. En calquera caso, indicar, por exemplo, 3 aspectos nos que pensamos centrarnos, como a recuperación de espazos para as persoas, a mellora no saneamento e abastecemento de auga ou o reforzo do comercio local, que son parte dos obxectivos de desenvolvemento local de desenvolvemento sostible que se contemplan nestas liñas. Por agora nada máis, gracias. Turno para o Partido Popular. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, en primeiro lugar, o que se nos presenta aquí en canto a Senda 2030, pois moi boas intencións, os 17 obxectivos que están marcados de desenvolvemento sostible, pero o que nos traemos aquí é unha adhesión a un órgano supramunicipal como a Federación Española de Municipios e Provincias, que nos comprometemos a trasladar anualmente uns cartos e esperamos recibir pois asesoramento e outras cuestións. Desgraciadamente, a experiencia destas cousas é que eses cartos quedanse exclusivamente para os gastos internos destes órganos e prácticamente non recibimos axudas. Quero corrixirlle unha apreciación que fixo o concelleiro do BNG, o señor Iglesias, que di que é un requisito imprescindible para poder acceder a axudas na Unión Europea. É falso. A orden deseada do Ministerio de Dereitos Sociales, Consumo e Senda 2030, do 23 de xullo do ano 2022, establece as bases reguladoras para as entidades locales e calquera entidade local, sin estar adherida á rede, pode acceder a calquera axuda. Entón, de imprescindible non é nada. Nos, desgraciadamente, temos a experiencia que estes órganos, a FEN e a FEGAN, están pedindo aportacións cada 2x3 por distintos proxectos supramunicipales e ao final non se recibe nada. Non digo que as intencións non sexan boas, está claro, que a redacción, volvo a repetir, dos 17 obxectivos son moi loables. Falamos do fin da pobreza, da fame cero, saúde e benestar, educación de calidade, igualdade de xénero, agua limpia e saneamento, como recito, enerxía sostible e non contaminante, crecemento económico, traballo del... E o que, para rematar, a recuperación das áreas para as persoas, mellora dos servicios de saneamento e abastecemento, cando levamos meses que se tomou un acordo plenario para que se abrira un expediente administrativo á empresa sobre incumplimentos sobre o mal funcionamento do saneamento no Concello de Cangas, e o Goberno, non sei por qué, non traballa sobre este tema. É dicir, xa está dando un mal exemplo sobre esta materia. Respecto ao terceiro punto que citou vostede, mellora do comercio local, creo que a posteriori habrá un punto que se fale deste tema e cal é a postura do Goberno de Cangas sobre este asunto. Entonces, por un lado, o Goberno entra en contradición entre o que quere propor para a estrategia local de Cangas e o que está facendo nestes momentos, e nós temos a mala experiencia que estas órganos supramunicipais, ao final o que fan é atesorar esas aportacións municipais para cubrir os seus gastos internos. Lóxicamente, non podemos estar en contra da vontade destes obxectivos, pero si desconfiamos das bondades de certos organismos e do Goberno de Cangas. Nada máis. Ben, segundo turno de palabra. Vale, simplemente contestar ao tema de que si é imprescindible ou non. Evidentemente non é un dos requisitos que, como vostede sinalou, que aparecen nas bases, pero desde o momento en que a adhesión a esta rede supón puntos a hora de conseguir esas axudas europeas, se non estamos adheridos e, por lo tanto, non dispoñemos eses puntos, partimos en clara desvantaxe respecto aos que si están adheridos e, home, imprescindible, non sei, pero bastante recomendable, desde logo que si é, e sin este tipo de extras de puntuación difícilmente vamos a conseguir esas axudas europeas. Entón, eu creo que sí son imprescindibles estas adhesións. .
vostede mesmo recoñeceu que non son imprescindibles para solicitar estas axudas. E creo que o fondo da puntuación está na poboación e no programa de traballo que se presente. Para rematar, a aportación non consideramos grande, pero lóxicamente terá que haber unha partida orzamentaria para iso. E a día de hoxe que non sepamos, no orzamento prorrogado non existe partida ninguna para colaborar coa FEM. Nada máis. Ben, antes de pasar a votar, simplemente quería aclarar un dato que non digo ao principio, que a participación que estábamos mencionando, por dar o dato, nos estamos nas poboacións entre 20.000 e 50.000 habitantes e unha aportación anual de 1.500 euros. Entonces, nada, xa podemos pasar a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Pois ben, queda aprobado por 11 votos a favor. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é a colocación da placa en homenaxe a Sonia Cordeiro Santos, que pasa a expoñer a concelleira Leonor. Boa tarde a todas e todos. En primeiro lugar, facer 2 agradecementos. Primeiro a Codimo, que é o colectivo diverso do Morrazo, por impulsar esta iniciativa e moitísimos outros proxectos, espera que me afaste un pouco, moitísimos outros proxectos que visibilizan e normalizan a diversidade. E, en segundo lugar, tamén a corporación anterior, nomeadamente a Vitoria Portas, por iniciar este proceso que hoxe nos trae aquí. Vou pasar a ler algúns feitos e fundamentos que están no expediente, que di así: todas as persoas estamos protegidas legalmente contra a discriminación por motivos de orientación sexual, identidade ou expresión de xénero en virtude do dereito internacional dos dereitos humanos. A realidade móstranos que esta norma formal non se está aplicando á vida. Na práctica, autoridades de moitos países seguen aplicando e aprobando leis que sinalan e discriminan as persoas pola súa orientación ou a súa identidade. Nesta actualidade, vivir como persoa gay, lesbiana, transexual ou transxénero pode supoñer un risco vital en moitos países do mundo. E as persoas cuxa vida non corre perigo aínda sofren discriminación sacotío pola súa orientación sexual, identidade ou expresión de xénero, que a nivel de benestar emocional, físico e mental poden ser devastadoras. A discriminación e a violencia contra as persoas LGBT pode manifestarse de moitas formas, desde os insultos, o acoso e a violencia, ata a denegación dun emprego ou dunha atención sanitaria adecuada. E esta discriminación acentúase máis cando falamos das persoas trans. A transfobia, ese rexeitamento que sofren as persoas trans ao transgrediren o sistema sexo-xénero socialmente establecido, fan que estas persoas teñan un alto grado de marxinación, violencia e comportamentos discriminatorios que vulneran directamente os dereitos humanos. A pesar dos esforzos que se foron dando co tempo en certos estados, como no Estado español, ao aprobarense cambios legislativos favorables aos dereitos trans, aínda son moitas persoas, especialmente mulleres trans, que están entre as principais vítimas de delitos de odio no Estado español. Fronte a estas discriminacións xorden as loitas colectivas de diversas asociacións polos dereitos das persoas trans, que lograron moitos avances a nivel social e legislativo e que coas súas accións logran un mundo máis amable para que cada persoa sexa como queira ser. Porén, non hai que esquecer as loitas individuais que pulan tamén por abrirse paso nun mundo moitas veces hostil para as disidencias. E un exemplo de loita individual témolo na nosa veciña Sonia Cordeiro, muller trans pioneira na vila de Cangas. Sonia Cordeiro Santos nace en Cangas o 10 de novembro de 1947 e morre aos 62 anos o 3 de maio do 2010. A súa familia dedicábase á venta ambulante. A súa avoa comezou co negocio vendendo froita xusto en fronte do concello. Sonia continúa co negocio vendendo lambonadas e xeado no mesmo lugar onde se situaba o Cine Avenida. Tamén tivo un quiosco situado entre o mercado e a Casa da Bola, que lamentablemente perdeu moita clientela cando fixo o seu tránsito a muller e tivo que volver á venta ambulante. O seu carácter emprendedor tamén a levou a gañar varios premios decorando a súa moto na festividade de Santo Cristovo e ela tamén formaba parte da comparsa Os Diputados.
Sonia abriu camiño para que hoxe en día os dereitos das persoas trans sexan recoñecidos e fixo nunha época na que moi pouca xente recoñecía estes dereitos. Tivo que enfrontarse a burlas, incomprensión e moitas miradas extrañas de persoas que non entendían ou que non querían entendela tampouco. Sonia foi un símbolo de resistencia cando tristemente na actualidade vivimos debates que son un exercicio de violencia en sí mesmos por parte de quen se outorga a sí mesmo o monopolio sobre unha loita social e o dereito a non recoñecer as outras como suxeitos políticos. Fronte aos delitos de odio, fronte ás discriminacións, fronte ao esquecemento, o recoñecemento por parte desta veciñanza, o agradecemento das persoas que viron en Sonia un exemplo que seguir, o agarimo dun pobo que acolle as diversidades e as recoñece como propias para avanzar en nos dereitos e para facérense máis igualitarias. Por todo o exposto, traemos ao pleno a colocación dunha placa homenaxe a nosa veciña Sonia Cordeiro Santos. Moi ben, abrimos entonces o primeiro turno de palabra. Aurora. Hola, boa noite. Nos vamos a apoiar a moción totalmente, non podía ser de outra maneira. Gracias. Victoria, Partido Socialista. Boas tardes a todas e a todos. Evidentemente, o Partido Socialista apoia esta moción. Reiteramos os agradecementos que comentaba a nosa compañeira Leonor. Por suposto, vamos a apoiar a moción. Leo? No. Boas tardes a todos. Ben, Sonia Cordeiro era unha muller, porque así se sentía. Nacer home ou muller non ben determinado por uns atributos físicos. E isto é unha realidade que a día de hoxe se entende e tamén se atende, pero cando comenzou Sonia isto non era así. Non había un compromiso nin social nin educacional que poidese avalala. Pois ben, nos entendemos que foi unha loita dura, algúns de nós fomos testigos dela, pero darei enhoraboa por fin a este goberno que o trae e tamén un tirón de orellas porque un ano para tramitar isto, case un ano, cando se debería dirimir nun mes, non habendo ningún impedimento, habendo un acordo por unanimidade, pois a verdade é que esperamos que a próxima vez que exista un expediente deste tipo non teña que padecer durante meses esta penuria, porque Sonia xa a padeceu e nos parecía que isto se tiña que dirimir dun xeito máis apurado ou polo menos sen esperar tanto tempo a leválo a cabo. Cando, repito, había un acordo de unanimidade de todos os que estamos aquí máis un grupo e que esta era unha deuda social que había que pagar e que por fin a pagamos. Nós estamos a favor. Grazas. Segundo turno, algunha intervención? Loli, tampouco pola vosa parte, non? Pechamos. Moi ben, pois entonces pasamos a votar o punto. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Moi ben. Queda aprobado este punto por unanimidade. E pasamos ao punto cuarto da orde do día, que é a solicitude ao Servicio Provincial de Costas a concesión das naves de Córdoba. Antón, se queres o introduzo eu, sí. Vamos a ver, vamos a dar tramitación a un dos requisitos que pediron dende Costas para tramitar adecuadamente a solicitude de concesión das naves de Córdoba, que nos requerían un acordo plenario para poder facer formal a solicitude da concesión. Entonces, bueno, penso que hoxe non vai haber demasiado debate porque, en principio, xa todo o mundo manifestou, todos os grupos, que preferíamos conservar as naves de Córdoba porque as considerábamos un patrimonio industrial de Cangas
Sen máis, vou a dar paso ás intervencións. Bueno, primeiro preguntar a nosa moción exactamente polo mesmo tema e ao último punto da orde do día. Entón, preguntar se se van a debatir xuntas e como se poden votar. En verdade, é certo que teñen puntos en común, pero son cuestións distintas. Pero aquí vamos a votar especificamente o acordo plenario, digamos, a unha formalidade ou un requisito que nos pide esta administración, e deberíamos de mandar exclusivamente isto. Como na vosa moción hai outras cuestións a maiores, podemos debatir as outras cuestións que plantexades no turno que lle corresponde. Sí? Entonces, nada. Bueno, pois entón vamos a tratar solamente a solicitude presentada polo Grupo de Goberno, ben? O 29 de maio do ano 2018 se solicitou, ou existe resgardo neste Concello, se solicitou a desafectación do que é o ámbito de Ogea, o que todos coñecen detrás deste Concello. Ben, é no pleno do 22 de febreiro do 2019, onde ademais se nos exixe un compromiso de uso público de dito ámbito por parte de Costas do Estado, acordo plenario que existe e aprobado. No ano 2022, visto que Costas de Madrid non daba resolto, o que facemos é solicitarlles que al menos nos desafecten a metade, incluindo a propia nave de Córdoba, que é exactamente a nave que temos aquí pegadiña ao Concello, para que poidamos al menos rehabilitala. A esa petición non existe resposta. E hoxe, 2024, se trae unha proposta do Goberno municipal para solicitar esa concesión que non desafectación exclusivamente da nave de Córdoba. A nós, como alternativa, nos crea unha dúbida ese expediente. Por iso considerábamos que era máis importante que discutíramos as dúas mocións xuntas por un motivo. A solicitude que se nos pide que aprobemos exclusivamente pon concesión. Non indica absolutamente nada máis. Según a Lei de Costas, se pide e se exixe metros que se piden concesionar, actividade para a cal se condiciona e rehabilitación dese edificio en prazos e tempos. Se vemos ese expediente, nos atopamos con que non é a resolución que vamos a aprobar. Volvemos a reiterar. Dentro existe un documento medio cuberto de solicitude donde dicen que se piden 862,81 metros cuadrados, que exactamente é a planta que ten o propio edificio. Nin tan siquiera a beira rúa que o rodea, nin tan siquiera ese chan. Despois, se entrega un proxecto básico, que é o proxecto básico de César Portela, donde se indica en esa memoria que será o seu fin un proxecto medioambiental do Museo do Mar. Pero pola contra, a memoria asinada pola alcaldesa pon que vai ser un proxecto educativo. Entón, dende a alternativa pedimos que se nos explique, porque nos parece bastante contradictorio todo, ademais de non existir plano de situación tal como pide a solicitude de Costas. Nos parece que faltan datos e que ademais se contradicen dentro dese expediente. Non nos parece que estea toda a documentación requerida e clara para que simplemente se pida nesa solicitude e ademais non se indica nin sequera na solicitude o interés público tal cual marca o enlace de Costas para que pidamos esa cesión. E o único que queremos, e o dixemos no seu momento, nós estamos dispostos a apoiar a concesión das naves de Córdoba, pero creemos que o expediente se ten que facer de forma correcta e clara, según indica e o di claro o escrito que mandou Costas a este Concello fai uns meses. Ola, de novo, bueno, tendo en conta que no pleno de hoxe hai dous puntos referidos aos terrenos de Ogea, como ben indicou a concelleira, pois a verdade é que neste primeiro, que consideramos que iso é un trámite administrativo para poder cumprir co que pide Costas do Estado para a solicitude de concesión, pois en principio non
non pensaba intervir no tema e deixar a intervención realmente para o outro punto que sí que entra máis a fondo na cuestión. Pasa que, bueno, despois desta intervención, polo menos voume limitar a sinalar que a concesión para nada cumple coas aspiracións do BNG para esta zona, deixando para o seguinte punto unha discusión máis a fondo sobre o que pensamos que debería ser o futuro dos terrenos propiedade de Costas no noso concello, que evidentemente comezarían coa súa desafectación, e non só con estes, que hai outros múltiples terrenos que habería que desafectar. Pero, bueno, en principio, deixarei iso para o punto seguinte que se refira a este tema. Turno para o Partido Popular. Sí, boas tardes a todos. Despois de anos pedindo desde Cangas a Ogea a reversión dos terreos das naves de Ogea, de titularidade de Costas do Estado a favor do Concello de Cangas, terreos que na actualidade carecen de uso vinculado con costas e terreos e edificio en estado de ruínas, algúns deles catalogados e inventariados como patrimonio e seña de identidade do pasado mariñeiro da vila de Cangas, edificios que algún cargo político do Servicio de Costas do PSOE pretende e amenaza de moer do noso patrimonio. Cangas leva anos maltratada, ninguneada por Costas do Estado ata un punto que nin resposta de maneira oficial a solicitude da negativa desa reversión que se foi solicitada deses terreos. Todo foi por palabra. Este goberno, pola súa conta, decide, vía acordo da Xunta de Goberno, solicitar a concesión deses terreos a Costas do Estado cando non tendes esa competencia. Pois para iso necesitades este acordo plenario. Como marca a Lei de Costas, lles pide este acordo plenario que agora obedecen e traen ao pleno coas palabras literais de Costas do Estado. Pero seguimos insistindo de que o que están pedindo aquí ven sendo a concesión das naves de Córdoba. Nos sempre falamos de a zona das naves de Ogea, non só a nave de Córdoba. Por iso miramos que é unha proposta escasa. E temos dúdas, porque vamos a preguntar se hai algún canon, ou vai estar algún condicionante a esta concesión. E por parte de Costas tamén ten que ter e traer os deberes feitos, porque ten que cerrar ese expediente onde se denega a reversión previo a esta concesión. Por agora, nada máis. Segundo turno. Victoria. Bueno, fixe unhas preguntas que non se respostaron. Sabemos que o que é a desafectación ou non desafectación se tratará no último punto, pero reiteramos. Escrito de Costas, donde dice que para pedir a concesión do espazo que o Concello desexe ten que presentar solicitude de concesión no modelo normalizado donde indique a superficie. 2. A acreditación da personalidade do peticionario e acordo plenario con certificación do secretario do Concello. E 3. Proxecto básico. Entendemos que todo isto se tería que aprobar no pleno de hoxe. Según o que se vai aprobar simplemente é solicitar o servicio de Costas mediante un modelo normalizado a concesión das naves de Córdoba. Punto. Ni superficie, ni para qué, nin por qué, ni plano de superficie, que é o que pide o documento dentro do expediente. Por iso que chegado a este punto, o que pedimos nós é enmendar o punto de acordo e sustituílo polos 3 puntos de acordo da nosa moción. E que se sepa que xa o trasladei na mesa de portavoces o outro día, o comentei tal cual e non se nos dou traslado de nada máis. Nós, como alternativa, consideramos que a única situación que temos en este momento, porque realmente é unha amenaza por parte de Costas que nos vai tirar a nave, é unha amenaza ao patrimonio industrial do Concello de Cangas e do pobo de Cangas, pero é verdade que se cumplen a amenaza nos quedamos sin ese espazo. E, sinceramente, creemos que a proposta podía vir moito máis completa porque Costas así a definiu no documento que está dentro do propio expediente que ven hoxe a pleno e creemos realmente que a petición que se fai é completamente incompleta. Simplemente se fala naves de Córdoba, non se fala nada máis. E reitero
se pide para ese expediente outro tipo de documentación e o único que non queremos é que fallen esas cuestións porque, xa repito, hai contradiccións dentro do propio expediente de usos e superficies. Vamos a terminar esta segunda ronda e logo vou pedir un receso porque eu penso que realmente o que está pedindo a señora Victoria non cumple cos requisitos que pide Costas, pero, bueno, podemos falalo. Mentres, seguimos co turno de palabras. Empezando igual un pouco polo final, a superficie que se pediría, hoxe o que nos queremos aprobar neste pleno é a solicitude da concesión, estar todos de acordo en que queremos a concesión. Iso é o que pretendemos aprobar, basicamente. Unha vez que estemos de acordo en que queremos a concesión, evidentemente estaremos de acordo en, de feito, vamos a estar de acordo cando debatamos cos teus puntos o respecto de ter unha reunión e decidir o uso, etcétera, etcétera, pero nos que neste Concello queremos aproveitar o que xa hai, se xa existía un proxecto de rehabilitación das naves, pois nos vale, para que vamos a estar gastando en proxectos técnicos de rehabilitación das naves cando que hai nos sirve, pois é o que está aí, o de César Portela, nos parece ben, de feito. É certo que o proxecto de César Portela describe un uso que non é o uso que nos lle pedimos a Costas, eso é o tema, eso é certo, e tamén o sea, eso non é ninguna mentira. Eso por respecto aquí a compañeira Victoria. Con respecto ao Partido Popular, sabe que sí que fai Costas, que di que non nos resposta, señor concelleiro do Partido Popular? Costas nos recibe, cando lle pedimos unha cita nos recibe a nós e tamén recibe a oposición. Nos abren a porta, falan con nós e falan claro, non como cando gobernan vostedes, na Xunta unha Diputación que ainda estamos esperando que nos reciban, que nos falen, que falen claro. Polo menos Costas nos dixo claro, ou a concesión ou nada. Polo menos sabemos a que nos temos que ater, pero con vos non nos enteramos de nada. Turno para o BNG. Turno para o Partido Popular. Volvo a decir que isto é un chantaxe de Costas do Estado ao que é a Vila de Cangas, ou a concesión ou tira coas naves. Reversión dos terreos no, invertir ou reparar as naves no, medidas de seguridade a nave de Córdoba en ruína no, así está todo o paseo cortado, demolición do patrimonio de Cangas, iso sí que o quere facer, e concesión sí con condicións. O lo tomas ou lo dejas. Dentro do Partido Popular e de Cangas denunciamos o que é o maltrato institucional de Costas do Estado, a máis do PSOE a Vila de Cangas, cando se nos di que eles non fan inversións. E mira por onde non fan inversións en Cangas. Pero noutra vila, e vou a poñer un exemplo, Bueu van a invertir Costas do Estado 3 millóns de euros na praia de Agrelo. 3 millóns, e mentras nós levamos anos e anos con esas naves de Ogea nese mal estado. Usted, señora Malvido, non é capaz de conseguir nin os cartos nin o permiso para soster a nave de Córdoba dos seus compañeiros de partido. Non é capaz. Por todo iso, e ante a escueta desconfianza, a incapacidade, a falta de xestión, a actitude pasiva frente a Costas, imos a votar en contra desta moción e apoiar a de alternativa dos veciños, porque nos parece máis ambiciosa polos 3 puntos que trae, que se resolva a reversión, solicitar esa concesión e unha xunta de portavoces para definir eses usos. Dentro do Partido Popular queremos deixar ben claro que aceptamos a concesión, pero provisional. Nunca renunciaremos, e digo nunca, a esa reversión deses terreos a favor de Cangas. E solicitamos tamén que se amplíe, que en vez de ser só para a nave de Córdoba, sea o espacio de Ogea. Nada máis. Ben, por aclarar que me parece que temos moitas cousas en común, quer dicir, o que pediu o Concello foi efectivamente a desafectación, que foi o primeiro que se plantexou. Costas, en este caso, dixo que eso non iba a ser así. Nos lle trasladamos interés en conservar as naves e lles dixemos que, de feito, debería de vir con unha aportación económica porque, efectivamente, se trata dun proxecto que supera 1 millón de euros e non teríamos a posibilidade de afrontalo neste momento. Costas manifestou vontade de ter en conta
a vontade do Concello de Cangas aceptar unha concesión sempre que fose pedida. Entón, eu creo que non deberíamos de estar agora un pouco boicoteando, polo menos dar pasos en ese sentido, inda que a posteriori debamos conseguir que nos dean diñeiro, posteriori conseguir que se leve a cabo e seguir pelexando pola desafectación. É importante que polo menos consigamos canto antes tramitar esta concesión, porque eles estiveron aquí físicamente e nos transmitiron, e saiu en prensa, a súa vontade de executar un proceso de demolición. Entón, eu creo que nos urxe a todos e non creo que debamos retrasar algo tan importante como esta cuestión. Por eso pido que se acepte a proposta tal e como a plantexa Costas, porque é un requisito de Costas, que decir, era unha condición que eles poñían, non era unha condición que estea impoñendo o goberno. De todas maneiras, se a alternativa insiste en plantexar a emenda, pois haberá que votala, non queda outra opción. Pois, bueno, se isto retrasa o proceso e logo nos vemos en problemas maiores, pois eu, que dicir que non sexa porque non se avisou. Sí, podemos facer un receso, sin problema.
Ben, reanudamos. Recuperamos o silencio, que vamos a continuar. Moi ben. Ben, vamos a facer o debate, un turno de palabra sobre as posturas dos diferentes partidos políticos da emenda que plantea Victoria. Como finalmente son os puntos da moción última, pois xa esa moción logo non se fará. Douche turno, Victoria. Ben, é importante que quede claro que esta corporación vai seguir loitando pola desafectación dos terreos de Ogea. O que non é xusto é que eses terreos non sexan do Concello de Cangas e sexan de costas do Estado e os dirixe e os manda desde Madrid. Non. Os terreos de Ogea son do pobo de Cangas e ten dereito o pobo de Cangas de facer uso, disfrute como queira deses terreos. E así vai a emenda. Entón, os puntos de acordo para este punto da orde do día vai ser o Pleno do Concello de Cangas insta a Dirección de Costas do Estado que resolva expediente de desafectación recoñecendo a innecesariedade e entregue os terreos das naves de Ogea ao pobo de Cangas. 2. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a que presente no Pleno o inicio de expediente de concesión das naves de Córdoba. 3. O Pleno do Concello de Cangas acorda solicitar a concesión do ámbito de Ogea ao Servicio Provincial de Costas. E 4. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a que convoque unha reunión aos representantes dos partidos que forman parte da Corporación Municipal para decidir de forma conxunta o uso para o cal se vai pedir a concesión de ditas naves a costas. Nada, que evidentemente estamos de acordo, acabamos de chegar a un acordo. Para nós, para o Partido Socialista de Cangas, tamén sería moi importante, queremos loitar en devolver estes terreos ao pobo de Cangas. Consideramos, igual que os demais dos grupos, que son do pobo de Cangas e non de ningunha outra entidade. Queremos xestionar eses terreos como nosos, pero, mentres tanto, por suposto, loitaremos pola concesión. E máis, loitarei por conseguir os fondos para a rehabilitación destas naves a que o Concello carece agora mesmo destes. Nada máis. Imos ver, aquí xa comentamos, xa comentou algunha xente que alá polo 2018 pois Costas comenzou a tramitación desta desafectación dos terreos do dominio público no lugar do señal. De feito, nun principio ni siquiera indicou que fora únicamente a parte de Ogea, falaba simplemente do lugar do señal, que inclúe o que chamamos os xardíns, e solicitou do Concello que manifestase pois o coñecemento da situación xurídica dos terreos que ni siquiera tiñan naquel momento inscritos no rexistro, curiosamente, o compromiso do Concello de destinar a usos públicos de interese social pois toda esa zona. O Concello cumpliu, de feito, con esta solicitude, pero desde o ano 2022 pois o Estado, o Goberno do Estado, cambiou de criterio e xa non tramita desafectacións, por desgracia. Terían que explicarnos por que razón cambiaron de criterio, en todo caso. Hai que sinalar que, desde ese ano 2022, como tamén sinalou a concelleira, o Goberno municipal non insistiu máis alá dese ano 2022 en indicar que si iban a responder en algún momento, si iban a continuar con esa desafectación. Parece que, como xa non había máis resposta, pois aquí tamén se foi esquecendo, ese expediente quedou aí aparcado e non se tocou desde o ano 2022. A día de hoxe, evidentemente, o obxectivo debe ser o mesmo que obtivo o apoio unánime desta corporación, que é a desafectación dos terreos en dominio público marítimo terrestre. Todos, non só os do señal. Porque hai que recordar que, a parte de Costas, tamén deberíamos conseguir terrenos en mans de Autoridade Portuaria de Vigo, por exemplo, que resulta evidente que non teñen un uso portuario, e tamén hai que solicitalos, e, mentras tanto, mentras non se consigue esa desafectación que pola que hai que loitar, pois solicitar as concesións para o uso público daqueles que poidamos, todas as que poidamos.
Sobre isto, do tema da desafectación, o BNG xa o solicitou, por exemplo, no Congreso dos diputados anteriormente. O diputado Néstor Rego solicitou a desafectación dos terrenos da Zona Gea en Madrid e obtivo, como xa sabemos, unha resposta negativa. Entón, nos insistiremos, desde o BNG apoiaremos tanto desde o ámbito municipal como desde o resto de instituciones que estamos representados esa desafectación de todos os terrenos de costas no Concello de Cangas. Gracias. Sí, eu creo que está todo dito. Seguiremos pelexando por esa desafectación e insistirei constantemente sobre as palabras da señora Poesía Malvido, aparte desas palabras, a ver se son certas e trae eses fondos que serán bienvenidos. Ben, pois entonces vamos a votar en primeiro lugar a aceptación da emenda que se propón. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, pois a aprobación da emenda queda por unanimidade. Pasamos a votar agora a proposta. Repetimos a votación, entonces. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda a proposta aprobada tamén por unanimidade. Pasamos ao punto 5 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o novo convenio para colonias canguesas e o cumprimento da Lei de Benestar Animal. Dou vos pasos, sí. Hola, boas tardes. Bueno, no pasado 28 de outubro do 2023, este Grupo Municipal presentou ao Pleno unha moción que foi aprobada por unanimidade e que recollía os seguintes puntos de acordo. Primeiro, instar o Goberno Municipal de Cangas a que renove os convenios de colaboración suscritos coa Protectora de Animais do Morrazo e con colonias canguesas, así como a renovación dos mesmos. Segundo, instar o Goberno Municipal de Cangas a que abone os 3.000 euros pendentes coa Protectora de Animais do Morrazo. Terceiro, instar o Goberno Municipal de Cangas a que elabore e execute un plan no que se recollan as actuacións exixidas na nova Lei de Benestar Animal, como son as campañas de sensibilización e de esterilización, e que dito documento sexa consensuado pola Protectora de Animais do Morrazo e colonias canguesas. 5 meses despois, o equipo de goberno non deu cumprimento a ningún dos puntos de acordo, algo que, lamentablemente, sae norma no que levamos de mandato. Osa situación aínda peor que entón, dada a delicada situación de colonias canguesas, que tivo que asumir a maior parte dos costes aparellados coa recollida dun importante número de felinos. A isto, temos que engadir que os actuais responsables municipais que din que están moi agradecidos pola labor que realiza este colectivo, aínda non pagaron os 2.000 euros correspondentes ao convenio do ano 2023. O resultado é unha avultada deuda económica por realizar un traballo de xeito altruísta que debería estar facendo o Concello de Cangas como administración legalmente competente. Pola contra, os únicos ingresos desta asociación foron na súa maior parte as donacións de particulares e en menor medida de outras administracións como a Xunta de Galicia e o Goberno Central. O Concello de Cangas nin está nin se lle espera. É dicir, moi boas palabras, moi boas intencións, pero a deuda segue sen pagarse, aludindo, como sempre, a un problema de prazos. O Concello pecha a contabilidade e non abona o gasto que se lle presentou en tempo e forma según o convenio. Xa coñecemos as cousas dos orzamentos que vostedes non logran aprobar, algo que, por outra banda, leva acontecendo neste Concello dende o 2021. Un impedimento que non existe para a realización de outros moitos gastos que se están a facer dende que chegaron ao Goberno local. Por todo exposto, presentamos a seguinte proposta de acordo. Primeiro, o Pleno da Corporación reproba o incumprimento sistemático dos acordos plenarios por parte do Goberno local. Segundo, o Pleno da Corporación insta ao Goberno local a aboar de forma urxente o importe de 2.000 euros adeudado con colonias canguesas e comprometidos no seu momento. Terceiro, o Pleno da Corporación insta ao Goberno local a asinar un novo convenio de colaboración con colonias canguesas incrementando a súa cuantía. Cuarto, o Pleno da Corporación insta ao Goberno local a elaborar e executar un plan no que se recollan as actuacións exixidas na Lei de Benestar Animal, como son as campañas de sensibilización e a aplicación do método CES, captura, esterilización e solta, e que dito documento sexa consensuado con colonias canguesas. E quinto, o Pleno da Corporación insta ao Goberno local a solicitar as axudas correspondentes no marco ca Lei de Benestar Animal para financiar as obrigas establecidas para a administración local na citada norma. Ben, abrimos o primeiro turno de palabra.
Victoria. Evidentemente non vamos a poder estar de acordo coa moción porque o primeiro punto non o vamos a aprobar, lógicamente. O único que decidan retiralo, entonces empezamos a debatir de forma lógica, pero non nos vamos a reprobar a nos mesmos, como ten sentido. Con respecto aos demais, me parece, por sorte está o concelleiro que é o portavoz do BNG, que xa el se encargará de explicarnos cal é a situación real neste momento para con colonias canguesas. Si non me equivoco, se están negociando os convenios. Polo tanto, decir que non estamos aprobando, non estamos facendo o que se acordou non é certo, porque eses convenios se están negociando e dialogando coas propias asociacións. Polo tanto, esa parte xa do que o argumentario da propia moción non é certo. Nada máis. Vale. Creo que a propoñente lle falta algo de información sobre este tema, así que paso a encher o cos desa información. Desde a Consellería de Medio Ambiente remitiuse unha proposta de novo convenio hai meses, de feito, para que Colonias Canguesas o estudara e propuxera cambios, se así o consideraba. Nesta proposta xa se inclúen as actuacións conforme ao protocolo CES. Tamén se achegou o compromiso de aumentar a cuantía económica recollida no convenio actual, vixente, por certo, algo que, por certo, precisa de recollerse nos orzamentos municipais, xa que o convenio nominativo, se queremos aumentar a cuantía e pasar dos 2.000 actuais a unha cuantía superior, teremos que cambiar nos orzamentos, pero bueno. Por outro lado, sabendo das necesidades acuciantes de ingresos, tamén se lles pediu que aportaran xa a documentación necesaria para justificar o convenio en vigor e así poder facer efectivo o pago dos 2.000 euros que recolle o convenio en vigor. Esta documentación, de feito, xa foi aportada por Colonias Canguesas o día 18 deste mes, é dicir, a semana pasada, e unha vez revisada en intervención procederemos ao abono, pero esta documentación foi aportada a semana pasada. Diferente situación é a da cantidade correspondente ao convenio de 2023, xa que non se aportou a documentación, que si se aportou este ano, necesaria para a súa justificación a tempo. Non é, como parece insinuar vostede, que non se lles quixera pagar. A justificación do convenio é requisito imprescindible e obligatorio para poder abonar a axuda. E respecto ao comentario que escoitei desde o público cando falou a compañeira Iria sobre, dicindo que mentía cando indicou que desde aquí si se están negociando os convenios, si non hai ningún problema e a xente integrante de Colonias Canguesas me dá permiso, pois podemos facer públicos tanto os correos onde se envía a proposta de convenio como as respostas, si queren, de WhatsApp onde se fala dese tema. Eu non teño ningún problema en facelas públicos. Non podemos entrar en diálogo. Vale. Ben. Non. Bueno, se elas queren engadir algo, eu vou a defender a moción. Non sei se poden intervir ou non por alusións. Podemos facer un receso se queredes comentar algo sobre as diferencias de opinións co concelleiro ou continuamos o turno de palabra. Diríxome a vos porque, claro, as que teríades que intervir seríades vos, si queredes. Non tedes por que, podedesme decir non e continuamos, non teño por que facer o receso, non é obligatorio. Acepto entonces que é un sí, facemos un receso.
Vale, non entramos a valorar este tipo de cuestións porque, como indicou a compañeira, o punto 1 impídenos votar a favor da proposta de acordo. O resto dos puntos non temos ningún problema en votarlos a favor. Pero o punto 1, que reproba incumprimento sistemático dos acordos, non vamos votar a favor. Entón, como va en conxunto, xa non entramos a discutirlo. Pero, si queres, digo xo neste momento, non temos ningún problema con ningún dos outros puntos. A ver, iso foi o que dixen antes. Na proposta que se enviou de novo convenio, que aínda non se respondeu con propostas de algún cambio, se recolle que se aplicará o CES para a recollida, etc. Entonces, está contemplado no novo convenio. Pero o que nos están pedindo, de todas maneiras, neste punto, é que o fagamos xa non no convenio con a Inscanguesa, sino que o fagamos desde o propio Concello como un servicio municipal, evidentemente. Claro. Iso tamén, bueno, é que non sei se é o momento máis adecuado para falalo, pero cumplir coa normativa que exige a lei posiblemente nos obligaría a optar por un servicio mancomunado ou optar polo servicio de deputación que, bueno, non sei se realmente é a onde queremos chegar. Non sei. É que, de feito, non é unha ameaza. O que pasa que, se te vas á lei, si que, se queres cumprir... Entendéchesme, non? É que xa o falamos. Ben, eso sabémolo todos e eu reitero unha vez máis o meu agradecemento. Eu lamento pois que chegamos a esta situación de desavenencia, pero certo é que non só o Concello de Cangas, que decir, de repente se crea esta lei que, como moitas outras cousas, está xenial, escribiro no papel, un pouco como decía o Grupo Popular, que as palabras quedan moi ben, pero de repente lle xeneras un problema a este Concello moitos outros sin ningún tipo de fondo económico para xestionar un problema que é dunha magnitude considerable, e vos o sabedes de primeira man. E a mí sabemos que fai anos que vos facedes cargo desto, pero que dicir, agora ainda encima hai uns requisitos e unhas normativas legais que deixan os concellos en unha situación bastante delicada, digamos. E eu creo que, a pesar de que vexo que estades aquí, que estades protestando, sempre mostramos boa vontade de falar con vos, vontade de chegar a acordos. Nos actualmente sabemos que desde colonias hai moita saturación, sabemos que tuvemos problemas polo tema das recepcións de chamadas, que ao final vos chamaban directamente e ao mellor vos non tiñades disponibilidade de espacio para os gatos que aparecían. Tomamos nota e intentamos que agora, polo menos, non vos chamen directamente ou poidamos acordar con vos. E, bueno, de feito, últimamente, nos mesmos nos fixemos cargo de algún caso que hubo e teremos que seguir colaborando na medida que poidamos,
porque no fondo, pensando no benestar dos animais, a nadie lle gusta toparse un animal atropelado, un animal que está sendo maltratado, bueno, poden ser mil situacións, e eu sei que no fondo hai vontade tanto pola nosa parte como pola vosa, e a Policía Local pois terá que ir cando vos non poidades, e non nos queda máis remedio que ir buscando solucións. En un veterinario. Pois hai que ir vendo, que decir, eu non sei, depende, hai que ver cada caso, eu non te podo decir agora. Depende da situación na que estea o gato.
caso... Sí, está ben. Vale, solo para aclarar unha cuestión, máis que nada para tranquilidade. Sí, vale. E logo retomamos. Eu non quería continuar con este tema, pero o tema da xustificación do convenio do ano pasado, o 15 de novembro, dixenvos, tedes que centrarvos na xustificación do convenio, que se nos bota a tempo en riba. 15 de novembro do ano pasado. E esos teño aquí no chat. Entonces, non podes decir que non vos avisei con tempo suficiente. 15 de novembro. Bueno, oye, eu sei, como todo o mundo. O que non me podes decir é que non avisei en tempo, insistín. Claro, 15 de novembro. Hombre. Oi, vaya excusa. 6 meses no, chica. Veña, vamos a rematar, continuamos. Nada, eu solo decirvos que incluso se non se retira o punto da moción e votamos en contra, o pago dos 2.000 euros correspondentes este ano se farán en este mes. O sea, que decir que sí que vamos a dar cumplimento a eso independientemente do sentido da moción. Ben, entonces, remata o receso. Xa terminamos os turnos de palabra, non? Queda un turno de palabra aínda. Veña. É que non intervín antes, entón procedo agora. Bueno, a ver, é que este tema dá pa moito. Eu, primeiramente, non sei en onde pon no convenio que haya un prazo para presentar os papéis antes do 31 de decembro. Elas presentaron e o traballo está feito, o gasto está cuberto e penso que se deberían de haber pagado xa eses 2.000 euros onte, non mañán. De todas formas, vou dicir que eu a miña moción presentei na fai 5 meses e tamén se exixían os 3.000 euros da protectora que se aprobou e tampouco se lle deron. A día de hoxe siguen esperando. Eu sei que vostedes teñen na súa man a historia de actividades desta asociación de 2023, de todo o ano. Se vostedes miraron ben, a actividade desta asociación tuvo un custo total de 44.000 euros, dos cales casi 30.000 euros foron de donativos de particulares da xente, 5.500 euros foron de axudas que conseguiron elas, que as pediron elas, 9.000 euros quedaronlle de deuda, e vostedes non foron capaces de darlle 2.000 euros. O sea, que é unha cantidad de risa, porque ainda por riba ter un convenio de 2.000 euros cunha asociación que fai toda a labor que fan elas, é que é un insulto. Tanto ao traballo que fan como a súa intelixencia. Elas gastan moitísimo máis do seu peto. É que isto é un problema grande, porque vostedes non só é que non lle deron os 2.000 euros, sino que había dúas axudas que puderon haber solicitado, que unha rematou en xuño e a outra rematou en setembro e non pediron ningunha das dúas. O sea, e diso selles, porque elas sei que vos lo trasladaron e non as pedéchedes. O método CES é que a lei está vos obrigando a cubrir o método CES. O agradecemento, as boas palabras, xa as tuvestedes fai 5 meses, pero las palabras se las lleva el viento. Elas están a traballar, non están a recibir boas palabras. O traballo que teñen elas nesta asociación, polo menos 3 personas traballan arreo todos os días. E o traballo delas é alimentar, limpar, cazar gatos, medicalos, leválos ao veterinario, xestionar as adopcións, recoller os donativos cando as chaman que teñen que ir a desplazarse, xestionar os papéis porque non teñen cartos para meterse nunha gestoría. E teñen que atender as redes sociales, a xente que lles fala, todo o que lles entra, que isto non é pouco, isto son moitas horas ao día, todos os días. Por aquí, creo recordar nun pleno, que se dixo que había que dignificar o traballo da xente.
Estas rapazas non son dignas, non fan un traballo digno. Elas non cobran ni un céntimo. Ao contrario, ainda lles custa cartos e tiempo. Penso que hai que recoñecerlo. E 2.000 euros son de risa. Poden dicir vostedes canto gañan? Porque 2.000 euros é unha risa. Menos. A ver, espera. Pois creo que teño aquí entonces... O receso terminou, xa podemos seguir o turno normal. No, eu estou na miña intervención, non sei por que me están interrompendo. Así que vai terminando, Peña. Eu non falei, eu estou na miña intervención. Eu esteulles dicindo que vostedes están cobrando pé de 30.000 euros e a esta asociación non lle dan 2.000. E hoxe sale na prensa que lle van cambiar o convenio a 5.000 euros. Iso de risa. 5.000 euros é de risa. E se traen ese orzamento por 5.000 euros, xa lle adianto que nós vamos a votar en contra. Porque iso é unha burla. Despois vou vos a plantexar, por favor, estou na miña intervención. Temos que parar. Veña, hai que ir terminando e retomar o turno. Que falta de respeto. Voulles engadir unha cousa, por favor. Necesito engadir unha cousa. Eu estou na miña intervención, estanme interrompindo todo o rato. É que xa tiñas o tempo gastado moito antes de que te molestaran. Só é por aclarar. Eu acabo de intervir agora mismo. Eu voulles expoñer os problemas que hai e agora mesmo estamos en época de cría. Dentro de pouco van a empezar a aparecer camadas. Iso é unha locura, non saben o que se están enfrentando, porque iso é unha chamada ao día, é unha camada ao día. E que lle van a facer estas rapazas a esas camadas que non teñen donde metelas? Van a extraer o asuntamento? Non pode ser. E por último, vostedes, se queren, poden facer máis cousas, porque solamente teñen que mirar o asuntamento veciño de Moaña, que está cubrindo todas as castracións de todos os gatos da rúa. E toda persona que queira ir a castrar o gato pode ir e o asuntamento está no cubrindo. En Redondela, cando van tendo partidas de cartos, tamén o están facendo, están gobernando os mesmos que aquí. E cubren todas as urxencias veterinarias. O sea, aquí isto é unha cuestión de vontade. E o punto 1 non se retira. Vitoria, queres intervir? Fixéramos o primeiro turno, me dice a secretaria. Estamos no segundo turno. Queres? Non? Antón, queres aclarar algo? Pois podes pechar se queres. Dicen todo o que tiñan que dicir, agora están nas vosas mans. Perfecto, pois sin máis dilación vamos a votar o punto. Votos en contra. Abstencións e votos a favor. Pois queda aprobado por 11 votos a favor. Pasamos ao punto 6 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a posta en marcha do bono comercio local. Boa tarde, de novo. Temos unha proposta de sustitución e engádega. Vamos falar da proposta, empezo eu, como vamos facer? Ben, en agosto do ano 2022, nunha mesa de comercio local, todos os grupos políticos municipais, todos máis un que agora xa non está aquí, xunto con todos os colectivos que pertencen á mesa de comercio local, adoptamos unha decisión por unanimidade. A decisión non era outra máis que acordar que íamos realizar un bono de comercio local como xa fixéramos o ano anterior e que o íamos facer houbese orzamentos ou non os houbese, porque non queríamos que o bono fose reo dun goberno que quizáis non sepa ou non poda aprobar uns orzamentos.
Ese acordo está plasmado nun acta do mesmo ano, de outubro do 2022. E o certo é que dende esa nada se fixo. Nos entendemos que esta medida que foi pioneira e foi unha medida que produciu un efecto dinamizador para o comercio e foi unha medida que, a pesar de ter, creo recordar agora mesmo que foron 150.000 euros, adoptamos 230.000 euros porque había 150.000 da Xunta de Galicia, 77 da Diputación e 3.000 do Concello, por as axudas do COVID. A idea era que se repetira 230.000 euros para o bono comercio. Efectivamente, unha cantidade para as arcas municipais importante, pero entendemos que todo o que sexa dinamizar o comercio e axudar as familias é bo e o vamos a recibir, é recíproco, o damos, pero o vamos a recibir. Por qué? Porque é un bono que se vai gastar dentro do tecido local. Ben, nos estamos escoitando que temos un goberno que aposta polo local. O certo é que non son só as verbas o que vale, sino os feitos. E os feitos é que non vemos ningunha medida sobre dinamizar o comercio, non vemos tampouco a medida do bono, non vemos nada. Nós, que non tuvemos ni temos acceso a ningún borrador dos orzamentos, porque este goberno local decidiu que ao grupo do Partido Popular, con 10 mans para votar os orzamentos, non lles quería facer partícipe de ningún borrador dos orzamentos, repito, ningún, non temos coñecemento, pero sí que sabemos que hai outros colectivos que xa os viron, e dentro destes colectivos, tanto Fecimo como Cangas Bella nos comunican que na reunión que tiveron con este goberno local, o mesmo goberno local que aposta por o tecido local, que aposta por as nosas tendas, que aposta polos nosos produtos, lles dixo que non existe ningunha partida nos orzamentos, no borrador que están a facer, que non existe ningunha partida para dinamizar este comercio local. Nos, repito, dende este grupo municipal o descoñecemos porque non coñecemos ningunha sola liña dese orzamento fantasma que vostedes manexan. Pero o que si sabemos é a necesidade que temos de apostar polo noso. Nós sempre apostamos polo noso tecido, porque entendemos que o comercio local é o que dá vida ás rúas, entendemos que o comercio local é o que permite ás familias saír adiante e apostamos por eso. Tamén queremos decir que apostar polo comercio local, ademais de por uns cartos, tamén é limpar as rúas, tamén é arranxalas. Iso é unha aposta por o tecido local. Apostar polo comercio local é moito máis ás veces que por cartos ao comercio local. Por todo isto, nos traíamos unha proposta de acordo, que era a seguinte: o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a elaborar un borrador para levar á mesa do comercio no que se asenten as bases para que dunha vez por todas volvamos a emitir o bono comercio. Esta é a proposta. Ben, ábrese o turno de palabra. Ben, pois desde a alternativa se presenta unha emenda de sustitución e de engádega a esta moción do Partido Popular e a vamos a explicar. Nós entendemos que o bono comercio naceu a raíz do COVID, da situación que tivo o noso comercio, xa que o Concello de Cangas foi o concello que pasou máis meses pechado coas súas fronteiras con respecto a outros concellos, dado a incidencia que tivemos aquí. E a raíz daí se fixou un proxecto que foi o bono comercio e que certamente axudou, al menos naquel momento tan complicado, a situación do peche dos propios comercios. Ben, unha vez pasado ese transcurso de tempo e nas seguintes mesas de comercio o compromiso seguiu adiante, pero sí que ben é certo que modificáramos un pouco o concepto do bono por dinamización do comercio, por un simple motivo, porque consideramos que é a mesa de comercio a que ten que determinar como repartir, en que tipo de campañas ou que tipo de campañas levar a cabo,
e como repartir os cartos que corresponderían nesa dinamización do comercio. Por eso a nós non nos gusta, e unha das modificacións que presentamos é esa, modificar a palabra de bono do comercio a cambio do plan de dinamización do comercio para que sexa a mesa de comercio a que determine como repartir os cartos e de que forma e para que campañas e en que épocas do ano. Ese é o primer cambio. Que fixemos despois? Nós non entendemos a dinamización do comercio afastada do turismo. Non a entendemos. Non entendemos o turismo no Concello de Cangas que non supoña un enriquecemento para o pobo de Cangas. Non entendemos o turismo no Concello de Cangas que non supoña unha protección da nosa contorna. Por eso pedimos unha engádega a máis na moción do Partido Popular no turismo, porque non consideramos que deban ir por separado. Turismo e dinamización do comercio, incluso as dúas mesas que xa existen, coinciden nun 80% os seus membros, porque é imposible querer protexer a nosa contorna e poder axudar o noso comercio se non valoramos que tipo de turismo queremos. Por ese motivo, a Alternativa presenta dúas engádegas á moción do Partido Popular. Un segundo punto, que se destine nos orzamentos do ano 2024 na partida de comercio o plan que se require no punto 1 cunha cuantía mínima como a que se acordou na mesa de comercio do ano 2021, que é a cantidade que comenta a concelleira do Partido Popular. E o punto terceiro, e este é un acordo da mesa de turismo, destinar os nos orzamentos do ano 2024 o 1% do total para a Concellería de Turismo que, tendo en conta o exercicio do ano 2021, ascendería a uns 170.000 euros, según acordo por unanimidade da Mesa de Turismo do 16 de decembro do ano 2021 e posterior acordo da Xunta de Goberno do Goberno Municipal anterior. Entón, me queda simplemente por saber se o Partido Popular aceptaría ou non aceptaría esta engádega na súa moción. Aceptamos a engádega, ningún problema por plan de dinamización. Nos pusemos bono porque na mesa de comercio eles mismos falaban do bono e por eso o nominamos así, pero bueno, ningún problema. Que se esa cuantía do 2021 parecenos correcto, creemos que ten que ser así. E con respecto á mesa de turismo, bueno, a intención era traer outra proposta nese senso, pero vemos que aquí pode ir perfectamente incluída por lo que acabas de reflectir. É certo que os integrantes son prácticamente os mesmos, entonces, bueno, nos parece acertada e sí aceptamos a engádega. Ben, pois continuamos cos turnos de palabra. Bueno, desde Esquerda Unida vamos a apoiar as engádegas estas. Na terceira, destinar nos orzamentos do 2024 un % total para a Concellería de Turismo, que tendo en conta o exercicio, bueno, o que pon aquí. Entonces, eu en ese momento era Concelleira de Turismo, donde que sí, que unha mesa de turismo por unanimidade se acordou destinar un 1% do orzamento para turismo. Entonces, eu estou de acordo cos 3 puntos. Por o momento nada máis. Hola, boas tardes a todas e a todos. Como, bueno, non podía ser de outra maneira, nos imos a votar a favor. Por o momento nada máis. Ben, boa tarde. Eu, pola miña banda, quería dicir que hoxe, 26 de abril, que a Xunta de Galicia puxo en marcha o Bono Activa Comercio, que é unha iniciativa para incentivar o comercio de proximidade. E por qué? Pois porque é competencia da Xunta impulsar e estimular o comercio. A nosa, a do Goberno municipal, é a de colaborar e implementar a promoción e o fomento do comercio local de proximidade. Está claro que todas e todas, a cidadanía en xeral, o que temos é a responsabilidade de axudar e apoiar o pequeno comercio,
debemos tomar conciencia e pensar ben onde mercar. Aclarando o que falou a señora Ermelo, teño que dicirlle que sí, que o Goberno municipal contempla levar nos seus orzamentos de 2024 na partida de desenvolvemento local unha contía que se destinará á promoción e ao fomento do comercio de proximidade. Unha vez aprobados os orzamentos, convocarase a Mesa de Comercio Local para tratar en exclusiva que medidas adoptar para reanimar o sector e axudar a economía das canguesas e dos cangueses colaborando con medidas contra a exclusión social. Non é competencia propia municipal, como dixen, a creación do bono comercio en sí, pero sí, como tamén dixen, implementar, é dicir, poñer en funcionamento a promoción e o fomento do comercio local, e iso sí que incluiremos na elaboración dese borrador que se levará á Mesa de Comercio Local. En canto aos engadidos que presenta a alternativa dos veciños, en canto ao primeiro punto, efectivamente, estamos de acordo, o meu discurso ia nese camiño de tamén solicitarlles o cambio de bono comercio local por, efectivamente, como di alternativa, plan de dinamización do comercio. É o ideal. En canto ao segundo punto que engade, teño que dicir que sí que imos investir, destinar nos nosos orzamentos, como dixen hai un pouco, unha contía para a dinamización do comercio, pero sempre acorde ás posibilidades reais. Xa que no 2021 o Goberno non se fixo cargo de máis d'1 millón de euros anuais de todas as sentenzas, intereses e débedas que xa veñen derivadas da mala xestión do Partido Popular. Esa partida da que fala non se puido prorrogar xa que especificaba 2020. En canto ao terceiro punto, consideramos efectivamente importante que a Consellería de Turismo pois que incremente o seu orzamento, pero pensamos ou non vemos a lógica de metelo aquí, de que se debería debater pois noutro momento, non cando estamos a falar de comercio local. Ben, bueno, unha vez despois de escoitala, entendo a preocupación de todo o tecido local desta vila. O entendo perfectamente, porque vostede é un sí, pero non. Se vostede non cree na Mesa de Comercio Local, home, pa que a convoca? Porque vostede, se creera na Mesa de Comercio Local, non diría todo o que acaba de decir aquí, que foi un despropósito e precisamente en contra do comercio local. Bueno, en primeiro lugar, o tema dos orzamentos. Digo, e repito, para nós, os orzamentos deste goberno son fantasmas. Non coñecemos ningunha verba deles. Só sabemos que non os teñen aprobados pola nosa culpa, a pesar de que nós non os coñecemos, pero é a excusa deste goberno inoperante para non facer nada. Repito, non facer nada, Lucía. Unha mesa de comercio local que non é vinculante, pero que sí é a voz de todo o tecido local deste pobo e é a voz tamén de todos os grupos políticos. Home, o voso grupo político tamén votou a prol desta medida. Votou a prol desta medida. E votou a prol sabendo que non iba a ser a Xunta de Galicia que a pagara.
Entonces, un despropósito todas as declaracións e, dende logo, moi mal escollida esta representante do comercio. Vostede, que ten unha praza de abastos coa mitade dos postos baleiros e que non é quen de facer un estudo e facer o sitio atractivo, vostede, que non é quen de ter sequera as rúas limpas, vostede é a que vai apostar polo comercio local? Vostede que o único que sabe decir aquí é que non ve que o turismo teña que ver co comercio local? É que vostede non ve moitas cousas. Eu non sei onde vive vostede. O turismo tamén gasta no comercio local. E lle guste ou non lle guste, como a proposta é miña e a emenda a decido eu, pois vai a ir a da mesa de turismo. E vostede, se quere, vote en contra. Porque realmente xa non é o que vai a votar vostede aquí, nin o seu grupo municipal. É o que fan vostedes cada día, a prol do comercio local e do plan dinamizador. Porque aquí é moi fácil falar de plans dinamizadores. Home, que eu saiba, tampouco había unha partida orzamentaria para subir os soldos do goberno, e pasar de unha adicación a 5. E se fixo, verdade? Se paga cada mes. Se paga cada mes. Vale? E non había un orzamento. Vale? Pasáballe como os gatos. Tampouco había orzamento, pero para vos hai partida. A través do gasto corrente. Vale? Ou sexa que non me veña vostede a decir que non se pode. Hai que ter vontade de facer cousas. O que non se pode facer é dicir que se apoia algo e despois vir aquí e votar a todo en contra. Nós creemos no comercio local, porque sabemos que a vida das vilas e das cidades e dos povos depende moito do comercio local. E todos eses comerciantes que abren todo o día a Versa, todos os días a Versa, axudan a que a dinamización económica, esa palabra que tanto lle gusta, funcione. Entonces, un plan dinamizador ou un bono é o que reclaman. E dende a mesa de comercio local, repito, cos votos do seu grupo tamén, foi o que se reclamou. Así que se vostede non o ve, igual o problema é seu. De momento nada máis. Segundo turno. Ben, Justamente a alternativa pide unha modificación de nome de bono do comercio por plan de dinamización porque nos parece moitísimo máis interesante e porque ademais implementa moitas outras máis dinámicas, non? Cun plan de dinamización do comercio non solamente se beneficia o comercio, sino que se incentiva a xente a que consuma, a que os nenos se divirta con actividades na rúa e que Cangas sexa en determinados momentos un sitio onde a xente lle apeteza ir a dar un paseo e poder mercar souvenirs ou recordos de ese día. Consumir na nosa hostelería, porque non solamente está o comercio, sino que tamén está o sector da hostelería e facer gasto. Da casualidade que o 99,9% do comercio local de Cangas son de veciños e veciñas de Cangas, co cual é repercutir na riqueza do noso pobo uns cartos públicos que tamén se repercuten facendo outro tipo de actividades. Non vou a reiterar para a alternativa a unión que existe entre turismo e comercio, porque xo expliquei anteriormente. O que ocorre é que hai que intentar leválo a cabo. Sabemos que iso non é sinxelo, levamos con orzamentos conxelados desde o ano 20, pero no ano 21 a corporación traballou con un orzamento de 15 millóns e o borrador que a min se me pasa é de 18 millóns. Ese o borrador último que eu teño, que non quere decir que sexa de verdade o que quede de último ou que sexa o último que existe. No comercio se pon de dinamización ou de gasto corrente 73.000 euros, dos cales casi 40.000 é a limpeza da plaza. O servizo de limpeza da plaza vale eso, porque a plaza, evidentemente, como todos saben, é unha zona de limpeza específica, onde ademais os veterinarios e onde evidentemente todos queremos ir comprar cun mínimo de garantías, pois a limpeza do mercado de abastos é a cargo do Concello de Cangas, como non pode ser de outra forma, co cual nos quedaría po plan de dinamización pois 30.000 euros. En ese sentido, o que me refiro é dicir, no 20, 21, no 20 se dedicaron 1 millón de pesetas casi a problemas COVID
partida orzamentaria que non se prorrogou a partir do ano 21, que por iso traballamos con 15 millóns de euros para concretalo. Hoxe, cun incremento de 3 millóns de euros, de verdade creo que sí que é posible poder facer ese plan de dinamización conxunto co plan de turismo e poder levar a cabo esta proposta. Non o considero imposible, porque no borrador de orzamentos do ano 22 sí que estaban incluídas as dous acordos das dúas mesas, tendo 1 millón menos do que hoxe se presenta neste borrador. Sí que é posible, creemos que é o momento, e se vamos a aprobar orzamentos, fagámolo para todos e para todas. Bueno, aquí eu estou un pouco, vou non decir claramente, en shock. No 2020 facemos uns novos orzamentos. Fíxose Bono Comercio, estaba como concelleira. No 2021 non se fixeron, hubo un acordo. No 2022 non se fixeron, non se podía. No 2023, ata maio, tampouco se fixeron, non se podía. Ahora, de repente, vendemos que o pobo de Cangas é superimportante facer o comercio porque estamos na oposición. Cando estamos no goberno, que pasa? Non era importante porque non se fixo en 2 anos e medio o bono comercio. Entonces, non entendo moi ben si cando estamos na oposición é importante, pero cando estamos no goberno non. Entonces, este bono comercio non se fai desde 2020, non desde fai uns meses. Levamos 3 anos sen facelo. Por suposto que é importante. Foi unha medida COVID, foi unha medida extraordinaria que funcionou, que de 100.000 euros que puso o Concello, tuvemos ou gañaron os comercios, o comercio local, estamos falando de 300.000 euros en menos de unha semana. Claro que funcionou, claro que é importante para o comercio local. Claro que Fecimo, na mesa de comercio, como dixo a compañeira Loli Hermelo, se falou de facelo incluso en 2 tandas, porque o comercio local non era só facelo nunha tanda a 100.000 euros, sino se falara de facelo en 2 tandas, que era despois das Navidades, porque era a época baixa do comercio local e despois do Brán. Pero isto non ten que ser, se estamos na oposición, si temos que facelo, porque o pobo de Cangas. O pobo de Cangas foi este ano, o ano pasado e o ano anterior. Entonces, vender flores, como que non. Como que non. Esto, el acuerdo era del 2021, perdón, que hablou en castellano, do 2021, estamos no 2024, e non se cumpliu. E claro que se vai a cumplir, porque aquí vivimos todos, e todos queremos que o comercio, que a hostelería, que a praza de abasto non peche, porque vivimos do mar, porque somos de familias mariñeiras, porque nós queremos que isto vai adiante. Que é certo que as calles necesitan mellorar moitísimo, estamos totalmente de acordo, todos vivimos aquí, todos sabemos o que hai. Pero isto non é só cando estamos na oposición, isto tamén é cando estamos no goberno. Polo de agora, nada máis. Ben, eu simplemente quería sinalar a señora Hermelo que me acusou de non facer nada ou de... xa non sei que palabras dixo. Pois debe ser o seu punto de vista, o meu non é así. Debe ser que cando un está no goberno ve unhas cousas dun xeito e na oposición dende outra. Porque sí, claro que me gusta moito a palabra dinamización, polo que significa, e eu sei non ben. E sí que vou dinamizar. Cando vostede aprobe os orzamentos, veremos. Bueno, igual lle gusta porque é unha palabra aguda, non o sei. Calquera cousa pode ser. Para que vostede teña coñecemento,
xa máis estuve no goberno. Xa máis. E eu sempre defendín o mesmo. Sempre. E levo anos traendo, tamén para o seu coñecemento, esta defensa deste tipo de dinamizacións do comercio. A que mudou, non vostede, porque vostede chegou aquí fai 2 días, senón o seu grupo político. Que si na oposición votou a prol e agora ten unha chea de problemas. Non pensou nos problemas que había no goberno anterior a pesar de non ter orzamento e estar prorrogado. Vale? E eu votarei o que considere cando vexa un documento con tempo e con forma. Como faría calquer veciño. Evidentemente, o que descoñezo non lle vou a decir o que vou a votar. Porque vostede pode por calquera cousa. En vista do que vexo, calquera cousa é posible deste goberno. Porque se con un orzamento o parecer de 18 millóns, 77.000 é o importe que pon vostede para dinamizar, perdoe, pero vostede non é aceitada no posto que está. Esa é, por suposto, a miña opinión. Porque defender a dinamización do comercio local nunha vila dun presuposto de 18 millóns de euros e que somente exista, señora alcaldesa, eu non teño por que escoitar tonterías. No, cando vostede chame o orden. O certo, Lucía, é que con 18 millóns de orzamento, se iso é certo, 77.000 para o comercio local nesta vila é casi un insulto ao comercio local. E se non, faga vostede unha enquisa en todos os comercios locais. Nada máis. Sí. Perdón, vou aclarar unha cousa a súa compañera. Sei non porque acaba de decir Vitoria. Por si non escoitou tampouco. Ben, vamos a votar en primeiro lugar a aceptación das emendas. Logo pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Quedan aprobadas as emendas por unanimidade. E vamos a votar agora a moción en si mesma. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Ben, pasamos ao punto 7 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o cumprimento da aprobación plenaria do convenio da mellora de accesibilidade da Estrada Madalena Aldán. Boas tardes. O Partido Popular traballará coas 4 asociacións, nos, a Madalena, de Arabelo e Herbello, que leva moitísimo loitando para dotar de seguridade a estrada provincial EP 1002 a Madalena Aldán. Estas asociacións, fronte ás desidia deste goberno, decidiron facer público os incumplimentos do goberno local, co proxecto da mellora citada por un importe de 1,3 millóns de euros, que xa foi aprobado polo Pleno do Concello e acordado coa Diputación de Pontevedra no ano 2023, co anterior goberno local, e avalado por todos os partidos, sendo o Partido Popular de Cangas o primeiro en reivindicar esta obra. Estamos totalmente de acordo con que a estrada Madalena Aldán é un dos viais do Concello con maior perigrosidade por as súas características e donde compra actuar o antes posible. Por iso, o convenio entre as dúas administracións permitirá a Cangas dotar de beirarrúas con unha zona de moita densidade peonil e moi transitada, xa que nesta zona temos 2 institutos, María Soliño, Monte Carrasco, un colexio especial como é Xoán 23
instalacións deportivas, áreas recreativas e zonas de esparcemento. Afortunadamente, hasta a data de hoxe, non houbo que lamentar ningún incidente grave. Pero, cada día, os peóns que pasan por ali tópanse con verdadeiros riscos e, cando ve un coche, téñense que botar a un lado o rego para non ser atropelados. Para cumprir o convenio, o Concello ten que aportar 260.800 euros e o millón restante será asumido polas arcas da Diputación Provincial. Denunciamos que o Goberno local de Cangas non inclueu esta partida en ningunha das liñas do Plan máis provincias, que xa rematou o prazo. Tal é como estaba reflectido en toda a documentación e aceptado en sesión plenaria. Temos que recordarlle a este Goberno que o pleno do mes de noviembre de 2023, por unanimidade dos seus membros presidentes, aprobou unha moción do Grupo Municipal Mixto referente á millora da mobilidade peonil de EP 1002 a Madalena Aldán. Na moción instábase o Goberno municipal que o antes posible puxera a disposición a cuantía que requería para o inicio e licitación e asinatura do convenio coa Diputación de Pontevedra. Ao parecer, polas informacións que temos, tampouco aparece no borrador de orzamentos municipais do 2024 ningunha cantidade para o convenio coa Diputación para esta obra, aínda que están a tempo de, tamén lles digo que están a tempo de engadilo e deberían facelo por responsabilidade. As asociacións informan ao Partido Popular que se reuniron co Goberno local de Cangas en moitas ocasións con motivo desta obra carretera Madalena-Aldán. Podemos destacar dúas en concreto. O 6 de xulio do 2023, coa alcaldesa, que ao parecer mostrou descoñecemento total, que pensaba que estaba resolto a entrega do 20% que lle correspondía ao Concello polo convenio, é dicir, os 260.815 euros. Pois non é así, xa que o Concello en ese momento non había aportado ni un euro. O 28 de febreiro de 2024, houve outra reunión co Goberno, ca señora Araceli Gestido, señora Iria Malvido ou señor Antón Iglesias, donde a señora Malvido manifestou que se lle fixeran chegar por parte do Concello de Cangas 80.000 euros para esa obra á Diputación e que non o quixeron. Vemos que sigue mentindo e botándolle culpa aos demais, sen vostedes asumir ningunha. A estas alturas xa non nos extrañamos nada deste Goberno. Por todo o anterior, presentamos a seguinte proposta de acordo. Que o Pleno da Corporación insta ao Goberno municipal a que cumpla cos acordos plenarios e que cumpla con todos os requisitos exixidos pola Deputación para executar a obra a Estrada Provincial EP 1002 a Madalena Aldán de inmediato. Abrimos o turno de palabra. Victoria. Bueno, desde a alternativa queremos comezar este punto dicindo que non solamente estamos molestos polas declaracións hoxe feitas nos medios de comunicación que faltan a verdade, preferimos decir que faltan a verdade a que se minte, sino que además estamos molestos porque se insinúa que non se fixo traballo por parte da funcionaria responsable dese expediente. E desde aquí quero darlle as gracias porque é certo que un expediente donde se consiguen 57 desafectacións para poder conseguir ou cesións voluntarias por parte dos veciños e de forma gratuita este Concello para ser capaces de facer unha senda peonil que garantice a seguridade nesa senda en 7 meses e se faga todo o procedimento coa Deputación cando o vial do viso ingresario, por comparativa, levou entre 5 e 7 anos leválo a cabo, creo que de agradecer o seu traballo e a súa seriedade. Nos parece moi injusto que se diga que non se presentou a documentación en tempo e en forma, co cual desde aquí, no nome meu propio, porque me tocou traballar moitas horas con ela, e no nome da alternativa, lle quero dar as gracias polo seu traballo, que foron moitas horas, moitos días, que non lle correspondían traballar, e así o levou a cabo. En segundo parte, o que nós únicamente vamos facer nesta primeira toma de contacto é unha pregunta. Existe, tal como dixeron e como se plasma na moción, un acordo plenario
que se acorda por unanimidade, donde se designa como se vai a pagar a parte que corresponde ao Concello de Cangas. Exactamente da mesma forma que se fixo co Vial, o Viso e o Igresario, a conta do Plan Concellos. Ben, o 3 de xaneiro do 24 publicáronse as bases do Plan máis provincia, que como se chama agora o Plan Concellos do ano 2024. En xaneiro esta corporación entendemos que xa debían saber que obras iban a levar a ese Plan Concellos porque houbo que redactar eses proxectos. 3 meses máis tarde, en abril, a corporación, que é cando remata o prazo para presentar o Plan Concellos, presenta as obras. Entón, en 3 meses non tiveron o tempo para xestionar o cambio de financiamento da obra Herbello a Madalena, se iso fose a intención. Por un lado, queremos respostas de por que e se se ten a potestade de romper un acordo plenario por unanimidade e se pode facer directamente nunha xunta de goberno, esa ruptura de acordo plenario. E segundo, porque en 3 meses non se dá traslado ni se trae a este pleno un segundo acordo plenario donde desfaga o anterior e donde se designe como se vai financiar esa obra. Ningunha desas dúas cousas veu a este pleno e esa é a pregunta que quere facer Alternativa. Boas tardes, a ver. Eu, sinceramente, me quedo bastante asombrada, pero entendo que se trata de intentar embarrar a situación para ver se así se nos dá a razón. Ben, vou a facer unha cronoloxía bastante sinxela, espero que todo o mundo comprenda. O 16 do 3 do 2023, que nos non gobernábamos, gobernaba Victoria, a Diputación enviou a este Concello un borrador de convenio para a súa firma. Victoria truxo o pleno do 30 dese mes ese borrador para poder firmalo. Acordastes todos firmar o convenio aportando a parte co Plan Concellos 24. Foi así. De feito, teño aquí o acordo plenario. Despois de iso, o que fixo Victoria, efectivamente, foi entregarlle á Diputación ese acordo plenario. Ao que a Diputación responde o 12 do 5, nos ainda non gobernábamos. Ben, contesta. Os papeles falan, o sea, isto está nos expedientes, non me invento nada. Di, recibida a certificación do acordo municipal de aprobación do convenio establecendo que a achega municipal se financiará co cargo Plan Concellos anualidade 2024, é necesario que a imputación de gastos se inicie no actual exercicio orzamentario, aquel momento o 23, podendo aplicarse ata un 70% si a do 24. Ben, entonces hai eleccións, entramos nós no goberno e o que facemos é, efectivamente, decirlle no 23 á Diputación que lle damos ese 30% do orzamento do 23. Os documentos falan. Isto foi pouco despois. E unha vez que nos entregamos este 30%, que eran 80.044,53 euros á Diputación, nada máis se supo. Nada máis se supo, calada por resposta. A Diputación nos fai literalmente pecha a porta na cara, non nos volven a enviar un borrador, non nos din si queren firmar o convenio, sino porque de feito terían que enviar outro convenio porque agora é un novo presidente, unha nova alcaldesa. Nada de nada, a tal punto que nos vemos na absoluta desesperación de ter que estar chamando por teléfono e enviando por escrito, os papeles falan, por certo. Mira, citas, o día 31 do 10, o día 29 do 1, o día 26 do 2, o día 23 do 4. A propia alcaldesa foi á Diputación en persoa a pedir que se nos recibira para tratar este tema. A secretaria da alcaldía chamou máis de 5 veces. Cristina, a rapaza que temos de auxiliar en obras, pediu cita máis de 5 ocasións. E non hai maneira. Polo tanto, a min que me digan vostedes que queren facer a obra, cando, por certo, no orzamento da Diputación non contemplades a vosa parte, me parece... Bueno, eso sí que é un insulto. Eso sí que é un insulto. En conclusión, a conclusión que sacou clarísima é que esta obra non se fai porque o Partido Popular non lle dá gana. A bloquea clarísimamente. E digo máis, que se faga oposición sí, pero que se minta e se difame non. Esta política é rastrera. Esta política difamatoria chega a un punto, vale, que ten un límite.
E, na miña opinión, o límite é a integridade persoal. Non? Señora Figueiras, me pregunto eu, vostede, se non ten integridade, se vai a seguir difamando e mentindo. Se vostedes, Partido Popular, consideran ultraimportante esta obra, execútenna. Execútenna vostedes, se a carreteira vosa, se xa se puxeron a disposición os terreos, se tedes todo por diante. Por que non o metedes nos vosos orzamentos que xa aprobastes? Porque non a pensades facer. Non pensades recibirnos, non pensades firmar o convenio, nada de nada. Por certo, nos nosos orzamentos, que pa non miralos, os coñecen moi ben, por certo, resulta que sí que temos unha partida para convenios coa Deputación de 300.000 euros que daría cabida a isto. Nada máis polo de pronto. Bueno, evidentemente desde o BNG non temos máis datos que aportar despois da intervención da concelleira de Obras e Servizos, así que o que vou facer como portavoz do BNG é decir que o que queremos deixar meridianamente claro é o noso apoio a esta obra e a disposición deste goberno para ir da man coas asociacións veciñais ata a Deputación para conseguila canto antes. E digo ir literalmente, físicamente ali, a ver se por fin conseguimos que nos reciban os responsables da Deputación, a este goberno municipal e aos veciños e veciñas, que, por certo, parece que tampouco teñen moito interese en recibilos directamente. Por a nosa parte, o compromiso de consignar nos orzamentos a cantidade que debe aportar o Concello, no momento no é que a Deputación teña en conta a súa parte nos seus, algo que por agora non fixo. Nada máis por agora, gracias. Bueno, integridade personal por alusións como o seu jefe, que colleu 5 días de receso. Non me vai vostede a dar leccións de integridade moral, porque a miña profesionalidade precédeme. Bueno, vamos a falar do que viñemos a falar aquí, que a xente non ten por que escoitar estupideces. As 4 asociacións están desesperadas por a desidia e a deixadez dun goberno que tarda en recibilos e, cando recibe, tratan de envolvelos con argucias retorcidas. Leváronse ao pleno moitas veces o arranxo da carretera Madalena-Aldán, aprobándose por unanimidade, prácticamente todas as veces, e logo o goberno local non as levou a bo porto. Agora ven a señora Malvido dicindo que non se pode levar a aportación que ten que facer o Concello o plan máis provincias, porque ten que ter titularidade a carretera. Que pasa con 90.000 euros que lle deron para as festas do Cristo, que se fan as naves do GEA, ou é que as naves do GEA ahora son da nosa titularidade? Mire que lle gusta mentir a vostede. Como vostedes ben saben, e se non digo eu, no plan máis provincias na línea 2, serve para cubrir gastos corrientes, como aportacións aos convenios ou transferencias a outras administracións, como se ven facendo con outras obras da Diputación ou con pagos de factura a Sogama, servicios prestados por un ente mancomunado. Polo que non é certo que o plan máis provincias non sirva para destinar esa cantidad que ten que pagar o Concello para esta obra. Vostedes son como un botafumeiro, esparcindo bulos e mentiras. Minten cando din que non se pode destinar os fondos do plan máis provincia ao convenio. Como mentiron cando decían que non se podía destinar a línea 3 no tema de contratar traballadores por problemas legais. E agora van contratar 2. Pois, creo que é unha proba bastante que vostedes minten e minten bastante. Entonces, queda demostrado que a aportación á liña 2 pódese facer perfectamente. Son coñecedores que con anterioridade a esta obra se destinaron fondos ao plan máis Concello. Se sufragaron as aportacións municipales contra este plan da Diputación, sempre a través da liña para pagar gastos correntes e non inversións. Ten ao seu lado a señora Vitoria Portas, que pode darlle algún dato dos viais provinciales que se realizaron con esta práctica en anos anteriores. Tamén falan de que deron documentación no 2003, 80...
todo embarrar. O que a Diputación lle requireu para que respostaran antes de que rematara setembro de 2023, para poder elaborar os orzamentos da Diputación do 2024. Co compromiso de que o Concello, ríase, que son datos certos, co compromiso do Concello de aportar a súa cantidade. Foron requeridos para que xustificasen que tiñan os cartos suficientes e respostaron vostedes fora do tempo, en concreto o 26 do 10 do 2023, cando os orzamentos da Diputación xa estaban pechados. Pero esta é a línea deste goberno. Tarde, mal e arrastras. Vostedes, según nos informan... Isabel, o segundo turno son 3 minutos. Digo, vai rematando. Según nos informa un paxariño, levaban esta partida destes orzamentos no borrador, que despois parece que desapareceu. Podrían decirlle aos veciños cal foi o motivo pro que desapareceron estes cartos? Podo seguir ou... Eu falo... Quero dicir, somos 10, pero bueno. Abrimos... Bueno, continuamos... Ben, outro pleno de Tumas. Non dá exactamente igual. Ni Concello, ni Deputación, ni Concello, ni respiramos, nin vamos, nin facemos. É dicir, aquí hai unha realidade e é que se fixe un proceso e que alguén non está a facer o seu traballo. Ben, volvemos ao mesmo. No goberno anterior tivemos que tramitar 2 convenios con 2 viais da Deputación exactamente da mesma forma. Viso Igresario e Herbello a Madalena. Exactamente igual. Ben? Exactamente igual. Prefiero non nombrar o partido que chamou a Deputación para intentar paralizar esta segunda. Ben? Sexamos productivos. Vale? Sexamos productivos. Ben? Todo o que require a Deputación está entregado. Ben? 16 de marzo xa abre o expediente. 30 de marzo, acordo plenario. 21 de abril, requerimento da Deputación para a posta a disposición dos terreos. 28 de abril, se presenta a disposición na Deputación todos os terreos. 15 de maio, por primeira vez na historia da Deputación de Pontevedra, primeira vez na historia, se pide un adianto de 80.000 euros. Para poñervos un exemplo, é a primeira obra que se fai en 7 meses as cesións dos terreos, mentras que Viso Igresario levou entre 5 e 8 anos 3 adendas do convenio e nunca pediran un adianto dos cartos. E aí está o expediente no Concello de Cangas para que non queira ver. 15 de maio, Deputación require un adianto de 80.000 euros. 17 de maio, 2 días despois, se nos encriptan todas as bases deste Concello. E aínda así, eleccións municipais, sei que non vou ser a alcaldesa e lle pido, por favor, ao interventor que faga un certificado conforme sí que somos capaces de pagar eses 80.000 euros. 16 de xuño, eso está no expediente, 16 de xuño, o interventor certamente levanta certificado, que non é documento contable, porque estaba todo encriptado, certificado conforme se pon a disposición da Deputación os 80.000 euros. Saio pola porta e, según a moción do Partido Popular, non a digo eu, as asociacións veñan a falar co Concello para pedirlles que poñan a disposición o 20%. Bueno, 20% que non son 266.000, hai un erro, vale, son 80.000. Pero bueno, que é o mesmo, sí? Non tendo coñecemento de facerse absolutamente nada, 30 de xuño é a última sesión de goberno do goberno anterior da Deputación de Pontevedra, donde se aprobaron 4 convenios de cesión de viais, igual que o de Herbello a Madalena, de outros concellos. Estábamos a tempo de chegar. Pleno
pleno da Corporación Municipal de Cangas 27 de outubro do 2023, donde a alternativa dos veciños presenta unha moción preguntando por Herbello a Madalena. Ese mismo día, a mañá, a 1:30, pon a minuta do expediente, se envía o certificado do interventor do 16 de xuño. 4 meses despois, o pon a minuta do expediente, non o invito eu. E aínda así, toda esa parte a min me dá igual. É dicir, está toda a documentación aí. Temos que recordar unha cuestión. As cesións que os veciños fixeron ao Concello é terreo do Concello, que como caigan os muros non é responsabilidade dos propietarios, senón do propio Concello. Recordémolo. A beira rúa de Herbello a Madalena é propiedade xa do Concello Municipal. Ben, a miña cuestión simplemente é, e reitero, preguntei e ninguén respostou. Existía un acordo plenario onde se decía que se pagaría a parte municipal, e isto non lle estou quitando culpas á Deputación. Ni estou ni se me espera. Hai que deixalo claro. Agora tamén é certo, cando foi do convenio anterior tampouco se carteaban comigo. Hicimos os trámites administrativos normales. Ben, agora tamén eu, del de Alternativa, pedimos cita coa Deputación, visto que o Concello non tiñamos claro se estaban pedindo reunións ou non, e mentras Costas nos aceptou a reunión, estivemos reunidos en Costas como oposición, a Deputación sigo esperando a que nos la dean a nós e, evidentemente, polo que acaban de comentar os veciños, é dicir, a ninguén. Ben, tamén ten bastante culpa. Ahora tamén é verdad, esta corporación, este goberno municipal, faltou a un acordo plenario. Os cartos a disposición da Deputación ten que ser un acordo plenario e non existe acordo plenario donde os cartos van a estar para rematar, donde que van a estar no orzamento. Si non se trata de que estén ou non estén nun borrador, sino que fai falta un acordo plenario donde diga que donde dixemos antes non o vamos a aceptar e que agora se van a pagar con cartos de orzamento. E tampouco está sin facer desde fai tantos meses. Entendo que vostede está clarísimo que non escoitou o que dixen, iso, ou que como xa traía a contrarréplica preparada da casa, non me supo contestar a todo o que lle dixen. Pero, bueno, non pasa nada. Dixo tamén que a Diputación se puxo en contacto con nós para poder pechar os orzamentos do 24. Demóstreo, porque vos se truxen os correos electrónicos, como se fixo a resposta que se lle deu gobernando ela, etc. Demostre vostede o que di. Demostre que teñen a partida. Demostren que teñen vontade. Envíennos o borrador do novo convenio. Luns. Fagan entrega do novo borrador de convenio. Traigamos aquí a aprobación dese convenio. Deixen de embarrar, deixen de mentir. Traian o convenio. Nós temos os cartos. Podemos ir cos veciños ali se fai falta. Xa foi a propia alcaldesa en persoa ali. E non hai maneira. Non hai maneira. Por moito que vostedes insistan en mentir, da igual, por moito que queran dir, non, porque tú aquel día que era o día tal ou o día cual, da igual, non importa, a cuestión está que a obra está sin facer porque non pensan firmar o convenio con nós, porque non lles interesa, nin lles apetece, porque lles é moito máis rentable políticamente decir que a obra non se fai porque Iria Malvido non quere. Ojalá tivera eu ese poder, porque todo se faría, me entendes? Xa se hubiera feito daquela. Se eu tivese ese poder, pero resulta que non o teño porque son unha mera portavoz do Partido Socialista de Cangas. Me entendes? Vostedes sí que poden enviarnos ese novo convenio, afirma, e non o están facendo, porque non lles dá gana. Porque políticamente moito máis rentable decir que este goberno é un goberno que está na parálisis. E iso é rigurosamente falso. Porque xa lle digo, estamos cada mes e a partir de agora, probablemente cada 3 días, pedindo cita coa Diputación. Este luns mesmo volverán a ter noticias nosas na Diputación. Espero que non me interrumpa. Vamos a ver, señora Malvido. Usted ven a min diputada da Diputación, delegada da Diputación, eu son unha concelleira da oposición do goberno do Concello de Cangas, nada máis. E ademais son veciña do Palomar. E ademais, cedín 140 metros da miña propiedade privada para este vial. Estou encantada. Mire usted, bueno, tamén me gustaría preguntarlle se sabe algo da rotura das pancartas
que colocaron a Asociación dos Veciños da Madalena Herbella. Igual que cando estaba, tamén llevou a decir outra cousa. Acórdase vostede... Silencio, por favor. Acórdase vostede que estaba na directiva... Acórdase vostede, señora Malvido, cando estaba na directiva... Acórdase vostede, cando estaba na directiva da Comunidade de Montes de Darbo, que tratou de torpedear a cesión, si, vostede, porque eu a parte da... Mire, señora Malvido, fago o favor que eu escoiteina con todo o respeto do mundo, aínda que me río de algunhas cousas, pero bueno. Eu en aquel momento era secretaria da Asociación Nós, e sei do que estou falando, señora Malvido. E aparte, tamén son comunera de Darbo, entende? Por lo tanto, sei perfectamente o que pasou. Imagino que, vamos a ver, se vostede como candidata do PSOE de Cangas si levaba no programa electoral a firma do convenio de a Madalena Aldán, queremos pensar que para vos entendedores poucas palabras. Usted non tiña ningunha intención de firmar o convenio en aquel momento por parte da Diputación de Carmela Silva. Home, hasta aí podíamos chegar. E o peor non é eso, que en aquel momento non tuvera a intención, senón o peor é que en este momento vemos que vostede non ten intención de firmalo agora. Non sei o porqué, tendrá yo que explicar aos veciños. Ademais, son tan torpes vostedes, que cabrean a todo o mundo, porque se póñense a tratar de levar outras beirarrúas, que me parece genial, que é algo que é necesario en todo o concello ter beirarrúas dispoñer, por claro que sí, por seguridade dos peóns, claro que sí, pero primeiro un bo gestor ten que iniciar, ejecutar e rematar os viales, e non se olvide que Madalena Herbello son 3 tramos, e só estamos falando do primeiro tramo. Ou é que Herbello non ten o mismo dereito de ter beirarrúas? Vamos a ver, isto é increíble as cousas que nos dicen. Sabemos que se torpedeou este convenio nas eleccións municipales. Xa yo repiteu a súa compañeira de bancada, que foi verdad, que se torpeou desde Cangas, desde o PSOE de Cangas se torpedeou este proxecto. Non interesou que se firmara. E así foi. De todas maneiras, o Bloque, que tanto veo a reunirse con nós, tamén podían dirixirse ao seu delegado provincial, que era o de infraestructuras, para que firmara o convenio. Pero, bueno, aí o Bloque e o PSOE só lles interesaba Pontevedra e Vigo, donde se firmaron millóns e millóns en obras, cousa que a nós non nos interesou. Mire, señora Malvido, vostede dixo en varias ocasións que a única que fai algo neste concello é vostede. Todo se sabe, porque estamos nun pobo moi pequeno. Dicindo cos seus compañeiros a verdad que non son vos. Entón, quero pensar que o que vostede... Isabel, estás outra vez fora de tempo. O que vostede dixo esta mañá na prensa... Quero pensar que usted se considera unha muller con moito poder. Pareceme moi ben. Pero eu vou dicir unha cousa, e vou responder cun dito popular, porque eu son de aldea. E dígolle que dime do que presumes e direiche do que careces. Señora Malvido, os ladróns pensan que todos son da súa condición. O PP non vai facer desaparecer ningún papel, porque eses papeles non existen. Señores concellales do Gobierno, termino, señores concellales, cumplan ca súa obriga ante estes veciños e veciñas e deixen de buscar excusas, que teñen cartos, porque desde enero teñen 16,5 millóns de presupuesto prorrogado. Deixen de responsabilizarnos a oposición. Vostedes son o Goberno e actúen. Exixímoslle que cumpran xa cos acordos plenarios e que cumplan con todos os requisitos que necesita a Diputación para executar a obra da estrada Madalena Aldán. Alusiones. Veña, Iria, para alusións. Bueno, hombre. O primeiro que me parece gravísimo é que vostede insinúe que as pancartas as rompín eu.
Eso me parece grave non o seguinte. Si, dixeche iso, dixeche, a ver se sabes algo de por que se romperon as pancartas. Que vou a saber eu? Acaso estaba eu cando pola noite había vento ou así? Estaba eu ali ou que? Vostede de verdad que é increíble. Despois, nesa o sorte é que vostede só ten palabra, pero non ten documentación que refrende o que vostede di. Insisto outra vez, eu formaba parte da directiva, que por certo todavía formo, da Comunidade de Montes de Darbo, defendín o proxecto, votei a favor desas cesións, diga vostede o que diga, porque o resto dos comuneiros e comuneiras que estábamos ali o sabemos. De feito, vi vostede ali a montar un gran Cristo, por certo, cunha mala educación terrible e o falou todo o mundo. Pero bueno, despois, no programa electoral eu non levaba a firmar ningún convenio, levaba a executar a obra. Vale. Así que déixeme xa de historias. Díganme vostedes si a Diputación pon sobre a mesa o convenio. Si o pon sobre a mesa, temos os cartos. Deixádevos de rollos. Vamos a ver, señora. Eu non sei se forma parte da directiva. Por responsabilidade xa non debería formar parte, porque eu deixei a directiva de nós posto que son concellala. Ao das pancartas, eu non lle dixen que se a rompera vostede, pregunteille se sabía algo. Nada máis. Si me dice que non sabe nada, pois correcto, pois non sabe nada. Pois non sabe nada. Pero, cando vostedes cumplan, cando vostedes chamen, e manden, non chamen, vostedes exixan por escrito que se reúnan ca Diputación. Vostedes fagan unha boa gestión, vostedes teñan voluntade de acabar esta obra, non de acabala, de empezala e rematala. E déixense de bulos e rollos raros. Correcto, vamos a proceder á votación da moción. Silencio, por favor. Vamos a proceder a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Ben, pasamos o turno de rogos e preguntas. Sí. Perdón, olvidei mencionar que están as dacións de contas a disposición dos concelleiros e concelleiras. Que pasou? Non oio nada. Que? Empezamos agora e xa... Sí, dación de contas, acabo de decilo, están a disposición dos concelleiros e concelleiras. Ben, agora tomo nota dos rogos e preguntas. Sí. Sí, un rogo se nos trasladou ao Grupo Municipal... Esperamos un pouco. Sí. Saíde en silencio, por favor, para poder tomar nota dos rogos e preguntas. Escuítote, se queres. Se nos trasladou ao Grupo Municipal do Partido Popular algunhas persoas que teñen diversidade funcional que teñen problemas co acceso ao local social, ao edificio Solla, onde se prestan os servicios sociales polo sistema de apertura de portas. Si hai maneira de estudiar un sistema de apertura automática porque costalle moito traballo o tema de abrir a porta para fora. Vale, tomo nota, sí. Bueno, que está desastroso usted en fila. Empeza... Sí, mira, hai un tema que me preocupa bastante, que é o tema das obras que ejecutan as empresas de infraestructuras de comunicacións. En particular, temos unha que está moi preto da miña casa, que é na baixada da carretera de Herbello Madalena ao Palomar, desde a parte de arriba, que tiña un caño de agua ben feito, e viñeron agora para meterlle algo, infraestructuras de comunicacións a unha casa, e abriron, romperon o que estaba, fixeron ali un amago de canal, abriron a carretera está prácticamente toda rota e acaban de terminar agora. Entón, eu pido, por favor, que se vixile moito
as aperturas, as obras destos das UTEs, porque en concreto máis abaixo que se pode ver está a UTE de meteu o saneamiento e a auga a nosa casa e xa ten un socavón grande. Eu, cando baixo por abaixo, vexo, cando vou por a carretera, vexo que efectivamente os socavóns que hai é porque as obras que fan as UTEs ou as empresas de infraestructura realmente non ejecutan un traballo ben feito. E despois, este problema quédalle aos veciños e ao Concello, que é o que ten que volver a arreglar as carreteras. Por tanto, eu rogaría, por favor, que se vixile moito este tema. Ola, boas noites. Iba a comentar que no mes de novembro, no pleno de novembro, o Grupo Municipal do Partido Popular presentou unha moción sobre a necesidade de iniciar o procedemento do SAF. Despois, o Grupo de Goberno en Xaneiro truxo un expediente que tuvemos que sacar do orde do día, porque faltaba o estudo económico para poder proceder á licitación. Entón, eu quería saber cal é a situación actual, en que momento estamos, para saber cando se pode levar a cabo esta licitación deste servicio que é imprescindible. Se nos podes decir datas aproximadamente, en que momento estamos do procedemento. Grazas. Ben, eu quería saber se pediron desde este Concello a subvención para a contratación de persoas da renda de inclusión social da Risga. Tamén quería saber se pediu a subvención para programas de emprego juvenil. Hoxe mesmo, claro, como tiñamos pleno, recibín un escrito sobre as preguntas que fixen no pleno pasado sobre as subvencións. Un escrito no que me decía que, claro, que como non teñen máis recursos, non pediron as subvencións. Creo que esa é a resposta do resumo. Pero, bueno, os recursos son os mesmos que había o ano pasado, os recursos son os mesmos que había fai 2 anos, os recursos son os mesmos que había fai 3 anos, en canto a persoal. E máis, teñen vostedes máis recursos, porque teñen recursos dos concelleiros da área, que cobran unha dedicación exclusiva. Teñen máis recursos. Entón, bueno, non sei se esta resposta é unha resposta tipo, pero sí que me gustaría saber... Por favor, non se estamos... É continuo. Sí que me gustaría saber cal é o motivo polo que non se tramitan as subvencións, porque creo que temos... Cal é o motivo real? O sea, este tema de os recursos está moi ben para sair do paso e para victimizarse, me parece moi ben, pero, repito, non hai menos recursos dos que había fai 1 ano, fai 2 anos, fai 3 anos, e incluso podo decir que hai máis recursos, porque hai máis persoas cobrando que se poden adicar a isto. Entón, sí que me gustaría saber, o tema da Risga, creo que é un tema importante, é un grupo de exclusión social importante, e me gustaría saber se pediu, se non se pediu e o motivo polo cal non se pediu. Si é así. Por outra banda, tamén teño un rogo que facer, e se trata dos obradoiros de emprego. Os obradoiros de emprego que sempre se fan que os paga a Xunta de Galicia, voulle deciros do público que os paga a Xunta de Galicia. Sempre o facemos, vale, en base á xestión forestal, e me pregunto, temos un material que mercamos para cursos de inox que é moi requerido ese curso e quero saber se hai algún motivo polo que se deixaron de dar eses cursos tendo como temos todo o material a disposición, que é ademais un material dunha cuantía importante, e telo parado sen darlle servicio cando realmente hai demanda disto de frigoristas. Me parece interesante e quería saber, é un rogo, si se pode pôr en marcha, si non se pode pôr en marcha, que creo que debería ser algo a analizar. Nada máis. Sí.
Eu cho decía porque moita xente o pregunta e creo que hai descoñecemento. Entón, se realmente se pon, debería ser algo un pouco máis publicitado, porque de verdade que moitísima xente preguntou por isto. Boas noites. Como sabedes, en Romarigo hai un pabellón deportivo que se utiliza moi a menudo por moita xente. Nese pabellón hai un vestuario, hai un lavabo que leva casi máis dun ano inaccesible. Entonces, nos semanas vais a celebrar eventos e campeonatos donde a asistencia de público vai ser moi grande e quería saber cando vais a proceder ao seu arranxo. Quería facer un... Nada, xa fomos dúas veces Mabel e máis eu, xa porque o problema que hai, que caíu o teito, pensamos, bueno, pensa a arquitecta neste caso, que debeu de ser polos as obras do Alondras, entonces antes, en breve estará dispoñible o cuarto de baño, vale? Non, agora non. Quería transmitir... Cando rematamos a sesión, cando eles rematen de preguntar, e logo tocamos a vos, vale? Un minutiño máis. Quería transmitir aquí un rogo que me fixeron varios veciños da Avenida de Galicia, que na saída da Avenida de Galicia a carretera principal se abría a posibilidade de solicitar un espello porque os que salen para a izquierda, dirección a Aldán, para este lado, que parece ser que é bastante perigroso. Entonces, se pudera facer desde o Concello o trámite, porque sabemos que isto non é a carretera do Concello, pero se poden facer o trámite, pois sería agradecido por parte da veciñanza. Vale. Dous rogos. Por un lado, por favor, que se abran as fontes do paseo. É dicir, cando fixo este día sol estaban as duchas encendidas, pero non estaban as fontes. E as fontes non é para limpiar os pés, sino para que os cans beban. Entón, e están pechadas. Ben? E o segundo rogo é que se por alusión se lle dá a unha persoa oportunidade, a outra tamén. Busquemos igualdade. Por favor, que falamos moito, pero non a utilizamos. Digo eu... No punto 2 non era comparable, no punto 5, como correspondía a unha compañera da súa corporación, si o era. Sin máis, si é para todo o mundo, si non é para ninguén, así o di a normativa, para iso defendemos tanto a igualdade.